Hoxe, estando de paseo, notei algo raro no brazo. O meu amigo Iago decatouse de que me faltaban forzas para levantalo. Eu notaba que ia perdendo forza na boca e que empezaba a balbucir. Ao verme, preocupouse, así que decidiu chamar a urxencias, onde unha médico do 061 expúxolle unhas cuestións para confirmar que se trataba dun ictus. Ao instante, enviáronnos unha ambulancia que nos levou ao hospital máis próximo. Alí fixeron un TAC cerebral. Os resultados enseguida foron enviados a unha central de ictus, onde unha neuróloga experta en tratamento de ictus analizou o meu caso. Entre os dous acordaron o meu tratamento, administrándome a fibrinólise para reducir o trombo. Polo visto, era necesaria unha intervención, así que determinaron trasladarme a un hospital especializado. Iago sempre di que puideron extraerme o trombo grazas ao rápido que actuamos. Agora xa estou mellor. Seguido o meu consello e lembrad a regra das 3 Fs. O tempo é cerebro. Fala, forza e faciana. Fundamental para a túa vida.